Ola a todos e a todas. Seguimos co ciclo de adicións en sustancias. Hoxe temos a Iván Pico Martínez con nós, é psicólogo experto en varias temáticas, pero tamén un coñecedor do deporte e das relacións coas novas tecnoloxías. O mellor é que vos deixe directamente con el para que se presente personalmente e vos conte algunhas cuestións moi interesantes que esperemos que sexan útiles e do vosso interese. Benvidos a todos e todas nestas xornadas online sobre adiccións sen sustancias ofrecidas polo Concello de Lugo a través da súa área de cohesión social, Concellería de Muller, Igualdade e Xuventude. Moitas grazas por darme a oportunidade a min de colaborar con estas xornadas, o seu técnico Fran Eiros. Vamos a falar na miña exposición de videoxogos, xogos de apostas e redes sociais, armas de dobre fío. Eu son Iván Pico, son psicólogo, ahora que xa me presentaron e que vamos a iniciar a exposición, pois vou sacarme xa a mascarilla, que cumplimos as normas de seguridade. Entonces vamos a comezar con esta breve exposición que vai un pouco dirixido tanto a mocidade como a pais, como a adolescentes ou calquera persona que está interesada en como están influindo as novas tecnoloxías na nosa vida e como podemos caer nunha adicción por culpa do seu abuso ou o seu mal funcionamento de acordo aos estándares, non? Como xa vos dixen, eu son Iván Pico, son psicólogo, son graduado en psicoloxía, experto en deporte, noutras áreas tamén como o traballo e as organizacións, teño un máster en orientación profesional e son experto en novas tecnoloxías e redes sociais porque teño un proxecto persoal tamén metido en internet, no cal falo tamén sobre estes temas teño certa bagaxe e formación nese aspecto. Creo que é importante tamén mencionar quen vos está falando para que teñades unha composición de lugar desta charla. Entonces, vamos a comenzar. Primeiramente, expresar que as novas tecnoloxías non as vamos a demonizar, ni moito menos. Están no noso día a día, necesitamos das novas tecnoloxías, cada día necesitamos máis, co cal hai un proceso de adaptación das nosas vidas a esa tecnoloxía. Evidentemente, as xeracións anteriores estalles costando un pouquiño máis adaptarse a esas novas condicións tecnolóxicas, pero temos que ser conscientes de que xa hai unha xeración completa anterior, os chamados nativos digitais, que teñen na súa vida, xa teñen esa dependencia innata, digamos, a esa tecnoloxía. Todo o que fan desde que naceron, xa teñen un teléfono na súa man, xa teñen acceso a internet desde os primeiros anos da súa vida, co cal para eles é normalidade. O que para moitos de nós todavía lle costa un pouco iniciarse nese mundillo ou non entende ben o que fan os máis pequenos en relación a eles, sobre todo co tema dos videoxogos e redes sociais, pero temos que ser conscientes de que ese é o futuro e temos que adaptarnos a esas necesidades. Evidentemente, esas tecnoloxías están nos axudando en moitos ámbitos da nosa vida, tanto como medios de información, para estudar, temas de relacións interpersoais, conectan a xente de todo o mundo prácticamente ao instante, podemos facer calquer tipo de compra e non a traen a casa prácticamente de maneira moi sinxela e instantánea, ocupan unha grande parte do noso ocio a través de plataformas de streaming para ver películas, para xogar, etcétera, e tamén, por suposto, para o traballo, que se viu esa faceta das novas tecnoloxías un pouco ahora máis incrementado se cabe durante esta época de pandemia, por culpa do confinamento, na que moitísima xente de todo o mundo tivo que dar o paso ao teletraballo e utilizar as novas tecnoloxías para traballar e dar uso delas de maneira efectiva. Co cal, as novas tecnoloxías, evidentemente, son unha ferramenta indispensable que temos que aprender a utilizalas, pero, como xa falaremos un pouco máis adiante, evidentemente, o seu abuso tamén pode traer
perigos e temos que estar preparados para afrontar eses riscos do seu uso excesivo, non? Cando falamos de nativos digitales, a min gustame moito recalcar que se ven a tecnoloxía se está nos últimos anos multiplicando e crecendo e cada día avanza máis, parece que o que estaba no 2019 agora no 2021 xa está atrasado, está todo evolucionando constantemente, co cal temos que ter en conta que o noso cerebro sigue sendo un cerebro animal, necesita de un período de adaptación, actualmente as nosas tecnoloxías están avanzando a un ritmo moito máis rápido do que evoluciona o noso cerebro a nivel biolóxico, co cal é totalmente comprensible que non sexamos capaces de adaptarnos a toda esa orixe de estímulos que recibimos das novas tecnoloxías, porque realmente o noso cerebro primitivo non está adaptado a tan magnitud de estímulos e manexar tantos estímulos de maneira efectiva, non? Co cal, esas novas xeracións que pouco a pouco se van ir adaptando e van estar máis evolucionadas a este tipo de tecnoloxías, van a tener moito máis fácil facer un uso responsable, o mellor, deste tipo de ferramentas, non? Pasarán varias xeracións para conseguilo, pero estou seguro de que será cada día máis cotiá e máis normal o seu uso, non? Entonces, os nativos digitais que xa nacen con eso desde pequenos, están configurando, digamos, o seu cerebro de maneira diferente, teñen unha configuración psicocognitiva diferente á das anteriores xeracións. Estes nativos digitais teñen, entre outras capacidades, fundamentalmente son capaces de teñen unha fluidez mental moito máis áxil, son capaces de asimilar estímulos de maneira máis rápida, están acostumados xa desde pequenos ao principio de inmediatez, a que o que teñen o poden conseguir prácticamente un momento, eso evidentemente necesita un período de adaptación do noso cerebro, e son capaces de xestionar varias tarefas de maneira simultánea prácticamente, o que antes nos costaba moito máis facer á vez, agora estes nativos digitais son capaces de, por exemplo, estar mirando no móvil as noticias e a súa vez estar atendendo mellor a unha conversación. Ese tipo de comportamentos están cada vez máis extendidos e o que o parece de primeiras para as xeracións anteriores que é difícil de conseguir ou de asimilar, estas novas xeracións empezan a ser capaces de xestionar máis tareas gracias a esta tecnoloxía que lles axuda a ser máis eficientes ao final, porque o que está conseguindo a tecnoloxía, por iso eu abogo moito polo seu uso, é que ti tes que pensar que a tecnoloxía está para facerte mellor a ti, é dicir, como digo aí, vai a mellorar a túa toma de decisións. Por que? Porque ti cando usas a tecnoloxía, o que estás facendo é que o teu cerebro teña máis espazo cognitivo para resolver outros problemas que antes necesitaba asumir de maneira directa. É dicir, gracias á tecnoloxía non temos que facer tanto esforzo en determinadas tarefas, co cal, en teoría, o noso cerebro vai ter máis tempo para facer outras. Co cal, temos que aproveitar de eso e ser proactivos cas tecnoloxías, é dicir, aproveitarnos delas, pero non estancarnos, é dicir, seguir evolucionando gracias a elas. Estou seguro, ademais, de que dentro de uns cantos anos seremos capaces de realizar novas tarefas que a día de hoxe non pensábamos que o noso cerebro sería capaz de facelos, pero o día de mañá é moi probable que sí, como que xa estou comentando o tema de cada vez ser capaces de facer máis tarefas de maneira simultánea. Ben, digamos que esta breve introdución un pouco a favor dese uso da tecnoloxía ten a súa contra, que é que todo o uso abusivo das tecnoloxías e sobre todo dos temas de redes sociais que están un pouco incontrolados, todo o que se salga do noso control pode ser causa dunha adicción, dunha dependencia. Unha adicción, como menciono aí, unha adicción é unha dependencia dunha persoa a unha sustancia, actividade
o comportamento o cal lle proporciona certo alivio ou pracer. Tanto alivio como pracer, é dicir, moitas veces utilizamos a tecnoloxía para dunha maneira de escudo para non afrontar outro tipo de problemas, co cal aliviamos un problema a través do uso dunha tecnoloxía, o cal nos pode xerar un bucle de adicción sobre ela, de abuso, non? Que xa despois o vamos a explicar en detalle. Entonces, o que eu quero decir é que normalmente, anos atrás, sobre todo, cando non estaba ou cando non existía internet ou non había tanto auxe nas tecnoloxías, pois entendíase unha adicción normalmente ao consumo de drogas, de fármacos ou algún tipo de sustancia, non? Actualmente existen moitísimas adiccións comportamentales que non están relacionadas co consumo de sustancias e unha delas é o uso de novas tecnoloxías de maneira abusiva. Todas estas adiccións, a igual que pasa cos fármacos ou cas drogas de abuso, pois poden xerar unha enfermidade crónica, porque se ven no abuso nas adiccións non comportamentais, a dependencia suele ser máis psicolóxica, vale, sí que existe no noso cerebro un sistema de reforzo que veremos despois que pode xerar incluso certa adicción fisiolóxica polos neurotransmisores e demais que se soltan cando estamos abusando destas sustancias, destes comportamentos, non? Entonces, quero recalcar eso, que pode se convertir nunha enfermidade crónica que temos que ter que coidar ao longo da nosa vida se non somos capaces de anticiparnos e de previr este tipo de abusos, non? Entonces, dentro dese tipo de adiccións comportamentais, a que nos atalla a nós son as novas tecnoloxías, que fundamentalmente son os videoxogos, as apostas en liña, as redes sociais e internet en xeral, o uso de internet en xeral, e, bueno, para coller referencia de outras adiccións non comportamentais, pois existen os xogos de azar, o tema das tragaperras, por exemplo, a adicción á comida, o traballo, a adicción ao deporte ou, por exemplo, a adicción a facer compras, non? Todas esas son, ou, por exemplo, que non teño aí, adiccións de tipo o sexo ou similares, non? Son adiccións que implican conductas en vez dun consumo dunha sustancia. Ben, en termos xerais, as novas tecnoloxías poden chegarnos a enganchar de maneira similar ao fan esas outras sustancias, fármacos ou outro tipo de adiccións, non? En xeral, o modelo que nos chega a enganchar ou as cousas, digamos, que sen darnos conta nos fan engancharnos ao consumo dunha tecnoloxía e abusar dela, en xeral, prodúcense dentro do modelo de negocio ao redor de cal está montado as tecnoloxías, principalmente redes sociais, videoxogos, é dicir, temos que ser conscientes de que detrás desa tecnoloxía hai compañías, hai negocios que o que van a querer é que ti consumas cada vez máis esa tecnoloxía, porque para eles vai a ser o seu beneficio, co cal hai unha referencia con isto do consumo que bueno, dícese que tanto as únicas persoas que se les chama consumidores ou grandes consumidores normalmente son os consumidores das novas tecnoloxías e os consumidores de drogas, é dicir, prácticamente poñen ese tipo de símil entre os dous tipos de negocios, non? Entonces, temos que darnos conta de que somos consumidores de un modelo de negocio que de maneira directa ou indirecta vai a ter un beneficio sobre unha empresa ca cal nos estamos tamén beneficiándonos e tendo retroalimentación dela, non? Entonces, que casuísticas se dan de maneira xeral, para para engancharnos a as tecnoloxías? Primeiro, normalmente, en calquer tipo deses tres que falábamos, tanto en redes sociais, como videoxogos, como en xogos de apostas, o modelo de negocio é un modelo freemium, é dicir, en xeral, a xente pode acceder a él prácticamente de maneira gratuita. A empresa pon a disposición do usuario, do consumidor,
unha serie de beneficios gratuitos co cal engancha a esa xente a iniciarse nese tipo de conduta e de comportamento, non? Por poñer un símil, sempre se fala de o señor que está na porta do colexio e che dá o caramelo, e o caramelo ao final é unha droga, etc. Todo isto, non? O primeiro consumo solo ser gratuito e despois empezase nese ciclo vicioso se non se controla de maneira responsable, non? Entonces, gracias ás novas tecnoloxías teñen en xeral ese tipo de modelo de negocio, ten un acceso moi fácil, cada vez máis, a través dun smartphone, de calquer tipo de terminal con acceso a internet, podes acceder agora de maneira prácticamente instantánea e, ademais, cada vez de maneira máis instantánea, gracias ao avance na velocidade de internet e do acceso a internet, que se pensas fai 10 anos, o mellor conectarte, pois tardabas moito máis que agora, non? Por exemplo, sempre poño un exemplo, non é o mismo engancharse, por exemplo, o uso dunha plataforma de streaming, por exemplo, para ver series de televisión, porque antes, para descargar esa mesma serie, tiñas que un proceso moito máis lioso, era moito máis complicado, costabache máis acceder. Ahora mesmo ti vas a túa Smart TV, daslle a acceder e automáticamente xa tes o contido, sen ter que esperar. Ese é un principio de inmediatez que falaremos despois tamén. Todas estas tecnoloxías normalmente utilizan o que se chama en psicoloxía un sistema de aprendizaxe, digamos, de razón variable. É dicir, sobre todo no tema das redes sociais, nas apostas en liña. É dicir, ti estás vendo un contido, pero xeralmente ese contido non é o que che gusta a ti, ou ben non che toca sempre cando xogas nas apostas en liña, por exemplo, pero de vez en cando tes un premio, de maneira variable, é dicir, ti vas estar conectado hasta que vexas pois algo que che gustou nunha rede social, ou que podes estar pasando en Instagram, por exemplo, historias de Instagram constantemente, as cales xa están pensadas na súa duración e tempo para que ti cliques de maneira eficiente nelas e vas a estar clicando nelas hasta que aparece de maneira variable algún tipo de contido que a ti te interesa. Eso vai a xerar que ti estés sempre baixo esa incertidume de saber ou non saber se o que vas a encontrar na rede social ou na páxina de apostas se vai tocar ou non, co cal manterte sempre en alerta. Eso é un dos principais motivos polos que se xenera este tipo de adiccións. De feito, o reforzo por intervalo variable, por exemplo, por razón variable, é como funciona, por exemplo, as máquinas tragaperras. Ti metes cartos, estás intentando gañar cartos e cada X tempo que ti non sabes cando vai a ser, recibes un premio en forma de cartos ou da maneira que xa. Neste caso, normalmente, pois é unha retroalimentación moitas veces que xoga co lado máis emocional. Sempre poño un exemplo cando falo estas charlas con adolescentes, que é que o típico adolescente que está en Instagram mirando simplemente o mellor para ver se a rapaza ou o rapaz que lle gusta sube unha foto nova. Entón entra todos os días, simplemente a esperar a que esa foto apareza, non? Despois o explicaremos un pouco mellor. Máis principios, o principio de inmediatez, que xa falábamos antes, prácticamente instantáneo, co cal eso é moi perigoso para o tema das adiccións, vale? Estímulos constantes, tes reforzos positivos prácticamente constantes, isto sobre todo no tema dos videoxogos. Un chaval que empeza a xogar un videoxogo de novo, automáticamente o videoxogo vai estimulalo de maneira que experimente sempre certo éxito, como tamén comento aquí. É dicir, como ti xogas de maneira sencilla e ademais estás gañando, máis ou menos, dentro do teu nivel, pois, eso evidentemente é un reforzo positivo para ti e para manter ese tipo de conducta no tempo. Que pasa tamén neste sistema de negocio? Moitos regalos. Regaloche unha suscripción, regaloche en videoxogos, por exemplo, o tema de regalar algún tipo de acceso premium, en algún momento puntual. Entón, todos a xente que está xogando espera
ten esa expectativa, digamos, de ese regalo ou ese reforzo tamén, que funciona a súa vez tamén co intervalo variable, non sabes cando vai chegar, pero sabes que vai a chegar. Outra cousa que sucede moito, tanto en videoxogos como en redes sociais, é que a todo mundo lle gusta competir, é dicir, somos persoas que por natureza somos competitivos, co cal nun videoxogo no que te están expresando os teus logros e o teu ranking de maneira constante, estánche mandando esa, de maneira estimular, estánche pedindo que sigas xogando para mellorar os teus resultados no xogo X ou para ter máis likes na foto que subiches a Instagram. É dicir, subiches unha foto, tiveches X likes e vas querer ter máis. Por qué? Porque hai un ranking, digamos, ou unha maneira de valorar todo eso que estás facendo tú, e as propias empresas que están detrás xa se van a preocupar eles de que che guste máis e que intentes seguir subindo ese tipo de contidos, non? Outra das cousas que facilita o abuso é o tema do anonimato. Ti estás detrás dunha pantalla, entonces parece que como que o seu consumo ten menos prexuicios, por decirlo de alguna maneira. Como ninguén me está vendo xogar, ninguén me está vendo que estou todo o día nunha rede social, pois parece que lle limamos, a nivel interno, claro, lle limamos un pouco a aspereza a ese problema que igual se está xerando, non? No tema dos videoxogos, o xogo infinito, podes estar xogando constantemente, o xogo proponte novos retos constantemente e queremos seguir competindo, vale? O mesmo pasa noutro nivel no tema das redes sociais. Evidentemente, gracias ás novas tecnoloxías, temos moita máis colaboración, son xogos colaborativos, co cal eso chama moito a súa, o sea, suple relacións interpersoais, co cal deixamos de lado algunhas relacións, porque xa as temos dentro da nosa rede social ou dentro do noso videoxogo. Outra cosa que sucede moito con as novas tecnoloxías é que nos invaden de notificacións constantemente. Eu aconsello a todo o mundo que non lle poña notificacións nas redes sociais en ningún tipo de aplicación que teña no móvil, porque automáticamente a notificación está che facendo entrar de maneira prácticamente inconsciente e está impedíndoche facer ademais unha vida normal. Entonces, ti, se estás interesado nunha rede social ou nun videoxogo, xa esperará o videoxogo a que ti entres a informarte del, non? Sería o ideal. Pero, bueno, ese sistema de notificacións siguen sendo estímulos que nos incitan a participar. Despois, sobre todo, no tema dos xogos, hai unha cousa que influye moito, que é o estado de flow, é dicir, esa sensación que temos cando todo nos está saindo ben. É dicir, ti estás xogando, xa sexa o fútbol, o baloncesto, o que sexa, de maneira presencial, e no momento no que a ti che empezan a salir 4 ou 5 cousas seguidas ben, pois disfrutas moito máis desa actividade que estás facendo, que é a probabilidade de éxito que falábamos antes. Co cal, nos videoxogos dase moito esa situación de que che empeza a salir todo ben. Entonces, ainda que sexa de maneira transitorio, vas a intentar repetir esa sensación, porque é unha sensación moi placentera para ti, non? Entonces, normalmente nos videoxogos se intenta adecuar o nivel do xogo ao nivel do consumidor, co cal sempre vai a estar en un certo grado de flow, porque sempre vai adaptar a súa xogabilidade á dificultade do xogo, co cal sempre vai poder xogar sen dificultad. De feito, os xogos que son moi difíciles normalmente son xogos que son moito máis difícil de chegar a unha adicción con eles. Os que se chega a adicción son os xogos nos que son moi fácil xogar, normalmente. Máis cousas, sobre todo no tema de redes sociais. Hai un efecto que se chama efecto Schadenfreude, que é esa sensación que temos todos nós cando nos sentimos inconscientemente ben polo mal alleo. Eso sucede moito en temas de videoxogos. Ti estás xogando un videoxogo no que, polo que sexa, hai que eliminar a un contrario ou que sexa, pois ti, de maneira indirecta, estás te sentindo ben porque a ti non te están eliminando, pero o compañeiro sí que o están eliminando. Co cal ti estás te autorreforzando en seguir nese nivel de competición, que é o que pasa, por exemplo, moito nos xogos colaborativos de
de tiros, por exemplo, non? Que sempre están esas eliminacións, a cantos eliminaches ti, cantos me quedei eu, etcétera, etcétera, non? O mesmo sucede nas redes sociais, a todo mundo lle gusta ver un vídeo de alguén que se está caendo, non? Pois é un pouco levar eso ao uso das redes sociais, no que moitas veces buscamos o defecto, digamos, dos demais, porque de maneira indirecta nos sube a nosa autoestima. Entonces buscamos tamén ese tipo de reforzo. Outro tipo de efecto que se produce é o efecto Zeigarnik, que é un efecto que se produce no cerebro porque o noso cerebro non quere deixar nada a medias. Entonces, cando tú estás xogando un videoxogo ou nunha red social e deixaches unha conversación ou xogo a medias, o cerebro de maneira inconsciente necesita, digamos, complementar esa información que lle falta, co cal vaite incitar a que volvas ao xogo. Estás xogando ou estás, por exemplo, isto pasa moito, por exemplo, cando estás vendo unha serie de televisión ou unha serie en streaming ou que sexa. Estás vendo esa serie, como atesas o seguinte capítulo é prácticamente inmediato, se queres, a veces eres incapaz de deixar de velo porque a intriga do capítulo anterior dille ao cerebro, oye, non me deixes con esta intriga porque quero saber o que pasa a continuación. Entón, o propio cerebro está che mandando impulsos e estímulos para que volvas a retomar ese tipo de actividade, vale? De feito, hai algúns estudios que dicen que determinada xente é capaz de recordar máis nomes de, por exemplo, de algunha serie de televisión, tipo Xogo de Tronos, que da súa propia familia, non? Entón, é un pouco por poñelo en referencia, non? Hasta onde pode chegar esa dependencia de unha tecnoloxía en vez da nosa realidade. Ben, todo isto gústame sempre explicarlo de maneira sinxela para que se vexa que é o que sucede no noso cerebro cando se produce unha adicción. Entonces, xeneranse un bombardeo de neurotransmisores, pero fundamentalmente o que xenera esa adicción soe ser a dopamina, o neurotransmisor dopamina a través da súa vía mesolímbica que cada vez que hai ese reforzo solta no noso cerebro, soltase dopamina e iniciase o bucle, é dicir, todo o que eu estou explicando ten, digamos, un componente químico e biolóxico que fai que nos estimulemos a seguir, a continuar facendo esa conducta, tanto para adiccións a novas tecnoloxías como a fármacos, como a calquer tipo de actividade para que temos que estar motivados. Non? Este é o sistema de reforzamento do noso cerebro e, bueno, por eso moitas veces é difícil salir dunha adicción porque xa non é cuestión de actitude para salir dela, que por suposto que sí, pero hai que eliminar todos estes procesos cerebrais para que sexa eficiente esa saída ou esa reducción do consumo. Ben, os principios psicolóxicos que se dan nas adiccións en novas tecnoloxías en xeral son tres, que é o principio de continxencia, contigüidade e anticipación. O de continxencia, referido que xa falábamos da probabilidade de éxito dentro desa red social ou dese videoxogo, canto máis probabilidade de éxito teñamos, máis ganas vamos a ter de volver a probar a actividade. O principio de contigüidade, que fai referencia a esa inmediatez que se produce, é sobre todo a anticipación, que é dicir que moitas veces na nova tecnoloxía xa antes de ter acceso a ela, ou igual estamos traballando na casa ou estudando no colexio, é ese neno que xa está pensando en terminar a partida que tiña empezada na súa consola na casa, é dicir, esa anticipación xa lle está xerando esa mala interpretación, por decirlo de alguna maneira, dese consumo responsable. Entonces, así é como funcionan en xeral as adiccións e tamén no mundo das novas tecnoloxías. Bueno, continuamos un pouco cos factores de risco para que se dé unha conducta de abuso. Xeralmente, ainda neste mes de febreiro saiu un estudo da Universidade de Helsinki dicindo que durante o confinamento se aumentaron os casos de consumo excesivo de novas tecnoloxías, sobre todo temas de redes sociais e de videoxogos. A razón que salía dese estudo en xeral era que o maior porcentaxe de xente que
que tiña esos problemas eran adolescentes de ao redor de 16 anos que tiveron que vivir durante ese confinamento en certa soidade, como lle pasou a gran parte deste planeta, non? Entón, ese sentimento de soidade, pois digamos que o compensaron co uso excesivo de redes sociais, pero temos que recordar que todo está ben hasta que lle poñemos un límite. Entón, aqueles nenos que non foron capaces de limitar ese uso unha vez que o confinamento xa non existía, pois continuaron co seu abuso sobre este tipo de novas tecnoloxías, non? Como falábamos, os adolescentes solen ser os que están máis en risco, en gran parte porque están desenvolvendo todavía as súas habilidades emocionais, a súa inteligencia emocional, están nun período desa revolución hormonal, digamos, na que non teñen equilibrado a súa parte emocional, nin eses neurotransmisores que estábamos falando, están nese proceso de adaptación, bueno, teñen un maior risco tanto para este tipo de consumo como para o consumo de outro tipo de caer noutro tipo de adiccións, non? Entonces, nada, ese sentimento de soidade que se compensa co uso de tecnoloxía, factores individuais, pois aquelas persoas que lles costa moito máis achegarse ás persoas de forma real ou persoas moito máis introvertidas que usan a nova tecnoloxía para suplir tamén eses contactos que teñen coa vida real. Ter unha baixa educación, normalmente a xente que non ten os niveles educacionais apropiados, pois ten un maior risco en caer neste abuso. Ter outro tipo de abusos, xa sexan de estar consumindo algún tipo de sustancia ou ter algún tipo de problema dese estilo, co cal, como xa tes eses mecanismos, digamos, funcionando, pois é moito máis susceptible de que se activen tamén gracias ás novas tecnoloxías. Problemas persoais, temas de acoso, bullying, etc., que utilizan a rede social como refuxio para afrontar outro tipo de problemas que están na súa vida, é dicir, como un refuxio, como unha escapatoria a outro tipo de problemas ou outro tipo de situacións. A influencia interpersoal, pois que todo o mundo está xogando, esa validación social que ten o xogo, os problemas mentais asociados que pode haber, alivio da ansiedade, por exemplo, utilizalo como medio para tamén afrontar ese tipo de problemas. Hai un maior caso de risco en homes que en mulleres, aínda que, bueno, isto vai depender de moitos factores, e despois, por suposto, os factores xenéticos, neuroanatómicos e biolóxicos, é dicir, a propia predisposición que ten a persona ao nacer para caer máis dun lado que no outro, non? A súa propia bioloxía. Ben, entonces, vamos xa aos temas máis concretos, que serían neste caso os videoxogos, vale? Cando falamos de videoxogos, primeiramente gostame dicir que de primeiras os videoxogos teñen un gran beneficio sobre a sociedade, vale? É dicir, o videoxogo moitas veces está estigmatizado ou estereotipado como negativo, pero realmente non é así. E máis, cada vez máis nesta sociedade, cada vez os videoxogos están moito máis especializados, teñen moita máis, hai unha gran inversión en temas de reconstruir espacios de maneira prácticamente real, por exemplo, en temas de historia, por exemplo, culturales, teñen uns argumentos cada vez máis elaborados, co cal tamén está incentivando dentro da sociedade pois unha parte da cultura, é dicir, os videoxogos empezan a ser cultura. Se falábamos de que as películas son cultura, pois os videoxogos cada vez máis tamén forma parte desa cultura. Evidentemente, aqueles xogos que se xan propicios para esa educación, non? Evidentemente non todo é bon, nin todo non é prosocial, non? Pero, bueno, en términos xeral, un videoxogo desenvolve habilidades cognitivas, resolutivas e executivas, é dicir, está axudándonos a mellorar a nosa cognición, porque están nos plantexando problemas, non? A solucionar. Entonces, mellora a nosa xestión de planificación de tarefas, mellora a capacidade de atención, porque estamos focalizando nun problema a resolver,
a nosa comprensión lectora, porque temos que ler un argumento, temos que estar atendendo a esa comprensión do xogo, a ese diálogo, etc., etc., simula situacións reais, cada vez máis, vale, que podemos aplicar na nosa vida diaria, é un vehículo para a educación, a formación e a orientación vocacional, como decía, vale? Podes utilizar como unha moi boa ferramenta para educar. Existen aprendizaxes de todo tipo nos xogos, a nivel cultural, de historia, de matemáticas, de programación, enxeñería, etc., etc., etc. O caso é utilizalo nesa línea, evidentemente. E fomenta a creatividade e consigue socializar máis a esa xente igual que lle costa un pouco ese nivel de socialización. Pero, como decíamos, o trastorno por videoxogos xa é unha realidade, está no CIE desde o 2018, como diagnosticado como unha enfermidade como tal. Cales son eses síntomas, digamos, do trastorno por videoxogos? Evidentemente, sempre que se faga un abuso deste tipo de ferramentas. Hai unha falta de control sobre o comportamento, tanto a nivel de intensidade, de tempo de xogo, de contextos de xogar en contextos inapropiados, priorízase o xogo a outro tipo de actividades, deixase de ir a traballar, de ir ao colexio, deixase relacións de lado, etc., etc., e mantense esa conducta durante certo tempo. En xeral, o CIE fala de que tense que manter este tipo de conductas ao menos durante 12 meses ou, en casos exagerados, pois menos, pero xa ten que ser un tema máis exagerado. Entonces, como tal, se está recoñecido como enfermidade, que ademais desembocan outros problemas como irritabilidade, impulsividade ou, en casos xa máis graves, pois pode chegar a casos de ansiedade ou incluso depresión. No vou uso de como usar ben os videoxogos para non chegar e non caer nese abuso. Primeiro, como pais dos nenos e nais, é importante xogar con eses nenos a eses xogos, que os nenos sepan que ti estás xogando con eles, que entendes o que están facendo e que empatizas con eles de algún modo, non? Eso vai a facilitar, ademais, que controles mellor o que están facendo e o que non, e o que che parece que está ben e o que non, non? Comprar en tendas oficiais, evidentemente, para evitar calquer tipo de fraude, ter un control parental, tanto na consola como no ordenador, sobre todo cando falamos de menores de idade, facer unha supervisión e poñer limitacións dentro da propia consola, que a día de hoxe xa o permiten, a nivel de compras, que tipo de xogos poden comprar, se non poden comprar, limitar directamente as compras, establecer reglas de xogo, a que podo xogar, cando podo xogar, canto tempo podo xogar e como podo xogar. Tamén establecer un bon ambiente para ese xogo, a iluminación, o control postural, que moitas veces non se ten en conta e deixase xogar os nenos de calquer maneira, planificar e priorizar a actividade do xogo, é dicir, primeiro hai que facer os deberes e despois podes xogar, por exemplo, non ao revés, para que non se vicien, digamos, a esa primeira actividade porque é moito máis reconfortante para eles. Evitar a confusión entre realidade e ficción, é dicir, explicar sempre aos nenos onde están os límites, tanto en videoxogos como en redes sociais, vale? Ter unha supervisión dos xogos online, sobre todo cando son nenos menores, saber con quen está falando e a que nivel está, digamos, expoñéndose o neno en internet. Evitar o contacto con perfiles descoñecidos, non poñer o nome real no xogo, xa como consellos xerais, ter contraseñas fortes, bloqueos de conversacións que inciten o ciberacoso, que falaremos despois, e, moi importante, coñecer o sistema PEGI de clasificación de idades e uso de redes sociais, por exemplo. Nos videoxogos establecense 5 niveis, 3, 7, 12, 16 e 18 anos, co cal xa temos unha referencia para saber se os nosos nenos deberían estar xogando ese xogo ou non. Vale? En temas de redes sociais, por exemplo, isto é importante, tamén recalcalo, que moita xente, por exemplo, usa nos termos de condicións das redes sociais, sempre poñen unha idade límite, é dicir, por exemplo, un neno, Facebook me parece que non se pode usar se non tes 16 anos, Instagram se non tes 14, TikTok se non tes 13, e todos estamos vendo que nenos
con idades inferiores están usando este tipo de ferramentas de maneira indiscriminada, cando o negocio, a empresa que está detrás, se está lavando as mans, entre comillas, porque el nas súas normativas está dicindo que non permite o uso a ese tipo de idades, non? Entonces, nós como pais temos que ter, ou tutores, temos que ter esa responsabilidade de poñer límites e facerlles entender eso, non? Ben, cambiamos un pouco o rol, vamos ás apostas en liña, o que tradicionalmente era xogar en casinos, etc. Ahora é moi fácil facelo a través do teu propio teléfono ou de calquer sitio con conexión a internet, non? Entonces, cales son os detonantes de apostar en liña de maneira indiscriminada? Primeiro, que xa falábamos, fácil acceso, anonimato, estímulos constantes na publicidade, parece que apostar é algo normal, de feito está extendido o patrocinio de determinados eventos deportivos, por exemplo, por parte das casas de apostas, o cal está incrementando e normalizando, entre comillas, ese uso, evidentemente no seu propio beneficio da empresa. A influencia social, simpatía e validación social, se todo o mundo xoga, pois eu tamén vou a xogar, porque non vou a xogar? E se aparece na televisión, pois moito máis. As promesas de éxito, é moi típico que che prometan que vas a ganar cartos ou que che regalan X cartos para empezar a xogar, etc. non? Pero, evidentemente, sempre gana a banca, o consumidor sempre está perdendo, non? De feito, hai un 18% de menores en España que apostan online, o cal me parece un dato moi relevante. Dese 18%, o 8% xoga de maneira habitual. Estamos falando de menores de idade que están xogando apostas que teñen un perigo de adicción enorme, aparte das perdas económicas que poden sufrir. Dese porcentaxe, o 2,5% termina a ser persoas adictas e xerando ludopatía, que xa é esa adicción e ese problema xa convertido en enfermidade, non? Este é o ciclo das apostas en liña, como se produce ese abuso, esa adicción. Empezamos apostando, temos éxito, o cal reforza a nosa conducta, seguimos apostando, pero nun determinado momento hai unha pérdida de cartos. Como temos pérdida de cartos, necesitamos aliviar ese malestar que xera a pérdida económica, co cal recibimos novos estímulos para seguir apostando, apostamos, éxito, pérdida, alivio, malestar e entramos nun círculo vicioso que nunca termina porque evidentemente as pérdidas sempre van ser maiores porque, como digo, a banca normalmente sempre gana, co cal hai que ter moito cuidado con isto, non? Bueno, estas son as fases desta adicción, que xa un pouco o que estaba explicando, pois primeiro empezas a apostar por prazer, estou me divertindo, moi ben, pero de repente empezo a pensar máis nas apostas, deixo de practicar outro tipo de actividades por apostar, teño que pedir cartos, entro nunha fase de negación na que xustifico todo o que fago para encubrir o meu xogo, por exemplo, e nada, entras nese desexo intenso de apostar. Daste conta de que o teu comportamento está influenciando na túa vida, pero fallas a hora de controlar esa actividade. Xa non eres capaz de controlar o xogo, co cal convertircheste nunha persona adicta e entras nese proceso, en ese bucle que é difícil de sair, non? E, bueno, o último paso, evidentemente, que aconsello a todo o mundo, evidentemente, é que pida axuda profesional cando se ve neste tipo de casuísticas ou ve que o seu fillo ou alguén coñecido está dentro deste ciclo de apostas. Vale, aquí fago un pouco referencia a apostas deportivas porque en xeral son as que máis se producen. Vale, e para ir finalizando xa, vamos a falar un pouco das redes sociais. Primeiramente, como xa fixemos antes, falar das ventaxas, porque non é demonizar as redes sociais. As redes sociais sirven para acercar persoas, fomenta os contactos a nivel global, de maneira inmediata, é un canal de información estupendo, é de moi fácil acceso, ten unha función tamén de promoción incluso laboral, moita xente utiliza a rede social como a súa propia marca persoal,
é unha maneira de divulgar coñecemento, de achegar o que ti sabes a outra xente para axudala, vale? É unha ferramenta de ocio e entretenimento, sen duda, axuda a encontrar traballo, como xa decía, un medio de comunicación, e dentro da faceta laboral é unha ferramenta de fidelización empresarial moi grande de publicidade. De feito, cada vez todas as empresas están metidas en redes sociais porque teñen aí a súa audiencia. Cada vez a audiencia parece que estar máis en redes sociais que nos medios tradicionais audiovisuais, por exemplo. Entonces, as empresas empezan a entrar por aí. As redes sociais fomentan a participación porque son un pouco globales para todo o mundo e benefician o temas de expresión e creatividade da xente, como se ve, xente que os creadores de contido, que se chama, non? Moita xente crea contido en redes sociais de maneira creativa e o cal tamén está incentivando os seus usuarios a seguir compartindo e creando e formando esa comunidade, co cal ten moitas ventaxas. Que pasa? Que o seu abuso vai ter grandes desventaxas. Desconecta do mundo real. Se decíamos que era un medio de comunicación, é un bo medio de comunicación, pero hai que ter en conta que hai moitas fake news, moita infosicación, porque hai moitísima información e hai que sabela filtrar. É un medio para, a través deso, de caer en estafas, de que che suplanten a identidade, de caer en problemas de ciberbullying ou ciberacoso, reduce a productividade porque estás máis distraído, que falábamos antes das notificacións, por exemplo, tes a túa privacidade en risco, existe un problema de falsa autoestima, é dicir, a xente pensa que porque lle deron un like ou un corazoncito ou un comentario nunha publicación, pois xa é mellor persona por eso. Evidentemente, é unha autoestima irreal, non? Xenera frustración o compararse con tantísima outra xente. Hai que ter en conta que a xente que sube unha foto á rede social ou o que sexa vai subir a súa mellor versión, evidentemente, porque falábamos da marca persoal, e ti estás comparando con unha persona que o mellor non te ves a ese nivel, co cal xera certa frustración. Entonces, xera unha falsa necesidade, ter que estar conectado constantemente, aumenta a distracción e, é outro tipo de problemas como xa máis graves, como o tema do grooming, que é o tema da pederastia, o sexting, despois temas de prexuicios e estereotipos, comunicación ineficiente, evidentemente, agresións e violencia verbal, problemas de abuso de adicción, co que estamos falando, e problemas de ansiedade e depresión. Entonces, por que usamos redes sociais? Fundamentalmente por dos grandes aspectos. Por un lado, a predicción afectiva. Vamos usar a rede social como predictor dun evento futuro que nos pode acontecer. Entonces, é o que comentaba antes, vamos estar dentro da rede social a esperar a ver se pasa algo dentro desa rede social que me faga a mí motivarme e moverme no día a día. O exemplo que poñe antes, estou na rede social esperando a que X persoa faga unha publicación para eu, a partir deso, tomar unha iniciativa. É dicir, estamos creando unha expectativa, temos unha expectativa de ver algo nesa rede social que nos faga tomar unha decisión posterior. Vale? Por exemplo, no tema que falaba antes, estou esperando a ver se vexo que a rapaza ou rapaz que lle gusta non sei quen, sube unha foto para eu despois falarlle ou non falarlle, por exemplo, non? Por poñer un exemplo moi xenérico. E outro efecto é o efecto arrastre, que é a propia validación social. Se todo o mundo está dentro dunha rede social, pois a xente de maneira, por simpatía ou por validación, vai entrar dentro da rede social e despois é moi difícil salirse dela, porque se te sales desa rede social, parece como que te desvinculas desa rede de amigos que tes e que deixas de enterarte do que está pasando no mundo, non? Cando non faría falta estar dentro delas para estar enterado de todo, non? Entonces, as redes son sociais? Como pregunta,
Pois, o que falábamos, temos que ter en conta que estamos baixo un modelo de negocio, que somos consumidores da rede social, que hai programas de neuromarketing e de marketing que van a intentar estimular a nosa dopamina para que cada vez estemos máis, atendamos máis as nosas pantallas, porque o tempo que estamos nós na nosa pantalla vai ser beneficioso para outra empresa, co cal vai a facer que cada vez estés máis enganchado, estés máis atento a esa rede social, porque o tempo na rede social son cartos, ao final, para ese modelo de negocio do que estamos falando, non? Entonces, outro dos temas, son os teus seguidores os teus verdadeiros amigos? Pois evidentemente non, é un tema que ten que quedar moi claro. Os teus amigos de verdade non son os que están na rede social, ao final. Pode ser que algún sí, pero non todos. De feito, hai moitos estudios que estiman que son alrededor de 150 personas nas que o noso cerebro, digamos, está preparado para procesalos como amistades de verdade, digamos, que é o que se chama o número Dunbar, non? E a partir de 150 conexións interpersonais, pois digamos que xa empezamos a desconectar delas. Entón, hai moita xente que pensa que por ter miles de seguidores, pois ten moitos máis amigos, pero evidentemente na vida real non sucede así. E xa para ir terminando, falar do tema do odio en internet, que é un tema moi importante. Prodúcese moito odio e moitas agresións verbais a través de internet gracias a ese anonimato, esa protección que nos fai esa pantalla que nos protexe, digamos, desa presencia física da outra persona, o que a moita xente non lle diríamos nunca nunha barra dun bar, de repente nunha rede social, pois lle dicimos de todo, non? Pero se a véramos diante dela, pois non lle diríamos absolutamente nada. Entonces, o que se chama vulgarmente como os haters, vale? Toda esta xente que ataca de maneira indiscriminada a outra e produce despois temas de ciberacoso, ciberbullying, etc. Estas persoas que atacan indiscriminadamente a outras, en psicología chamase que poden chegar a ter o que se chama triada oscura da personalidade, composta por 3 grandes bloques, que son persoas xeralmente narcisistas, con unha baixa, son moi exhibicionistas, pensan que son mellores que os demais, por decirlo de unha maneira, non aceptan críticas, están buscando esa admiración, ese like, esa contraprestación por ese ataque que fixeron, vale? Persoas manipuladoras, moi persuasivas, e teñen conductas, digamos, psicópatas, teñen certa psicopatía, con conductas de falta de sentimento ou de culpa ou de remordemento por ese ataque que lle fixeron a persoa que están insultando ou que están facendo. Entón, isto na rede social está se incrementando cada día máis porque baixo ese anonimato, esa protección, crecen este tipo de conductas. Entonces, como evitar ou protexernos ante este tipo de conductas en internet, destas prevencións, do ciberacoso en xeral? Ben, primeiramente, comunicar a un adulto de confianza esta situación, evidentemente, non responder nunca a esas provocacións, non respondelas, non entrar nese debate, controlar sempre os nosos datos privados, revisar a nosa privacidade, que ninguén nos poda coller por aí, facer de vez en cando unha cousa que seguramente fai a todo o mundo, que é egosurfing, que é dicir, buscar os nosos propios datos en internet por se utilizaron a nosa identidade nalgún outro ámbito que non queramos, non borrar as probas dese acoso, porque poden ser unha maneira de justificalo, ler as condicións de uso de todas as aplicacións que estamos usando, que falábamos antes, moitas veces estamos usando aplicacións sen saber moi ben os datos que estamos prestando, ou se a podemos usar, etc. Non alimentar a esas persoas, é dicir, bloquealos ou ignoralos directamente, e facer un pouco de mellora da nosa propia inteligencia emocional para ter maior autocontrol, autocoñecemento emocional, crecer na nosa habilidade de empatizar, en habilidades comunicativas, habilidades sociais e tamén en temas de asertividade, de ser capaces de dicir que non a certas conductas.
Entonces, xa para terminar, o último, pois nada, 4, 5 ou 6 normas de net etiqueta en internet, regras xerales para un comportamento eficiente en internet, que é, basicamente, comportarse na vida real como te comportarías, comportarte en internet como te comportarías na vida real, ca maior naturalidade posible, facer bo uso do respeto e da boa educación, comprender o lugar do ciberespacio no que te encontras, é dicir, saber diferenciar se estás nunha rede pública, nunha rede privada, se estás xogando un videoxogo solo cos teus amigos, no cal xa entra outro tipo de variables, se público para todo o mundo, se unha rede social, se un videoxogo, se a plataforma que sexa. Respetar o tempo dos demais, é dicir, a xente non por estar en internet vai estar disponible o 100% do seu tempo, é dicir, ti non estás vendo o que está facendo, co cal igual che tarda en contestar e non por eso estarlle encima, por eso, que é o que falamos, o que pasa moito, por exemplo, en WhatsApp, cando unha persona ve que hai un doble cheque azul e xa entra como certa irritabilidade e ansiedade porque a outra persona non lle contestou, cando realmente seguramente non sexa nin por nada que teña que ver con el nin nada, non, simplemente que non podía contestar ou simplemente que non lle apetecía sen máis. Redactar os mensaxes de maneira correcta, utilizar moitos emoticonos, xa que os temos, porque é unha maneira de expresarnos dentro das redes sociais, respetar esa privacidade, por exemplo, se estás en ordenadores públicos, pois non entrar en contas alleas, borrar o teu historial, etcétera, etcétera. E nada, alexarse un pouco dese tipo de discusións nas que non dominamos o tema, porque podemos entrar nun debate e nunha discusión sen sentido, e, sobre todo, evitar prexuzgar polos fallos dos demais, é dicir, todos somos humanos, todos podemos ter errores, todos podemos estar influenciados por máis ou menos xente, e, bueno, basicamente a tecnoloxía está nos axudando, pero, como bon resumen para finalizar, todos somos humanos, estemos ou non dentro do ámbito das tecnoloxías. E nada máis, gracias pola súa atención, e nada, recordarvos agora que se tedes algún tipo de pregunta ou se tedes algunha suxerencia ou queredes algún consello, pois tedes un correo a través do Concello de Lugo que é prevenciondrogas@lugo.gal, no cal podedes deixar as vosas preguntas e nos intentaremos contestarvos no menor prazo de tempo posible. Nada máis, un placer estar para este tipo de iniciativas do Concello e felicitalos por este tipo de iniciativas. Un saúdo e moitas gracias.